Unha semana despois do inicialmente previsto, esta mañá arrancaba a actividade lectiva en institutos, centros de secundaria e de formación profesional. A volta ás aulas estáse a realizar de xeito progresivo, polo que hoxe só acudiron a clase os primeiros niveis. Primeiro e segundo de ESO, primeiro de bacharelato e o primeiro curso de FP, nos graos medio e superior. Como acontecera anteriormente nas escolas infantís e de primaria, o regreso fíxose con normalidade, aínda que nun contexto diferente, marcado pola COVID e as medidas e protocolos que cada centro tivo que adoptar. Con ilusión, sobre todo, e con preocupación, pois porque é unha situación novidosa. Eu, dentro do que cabe, son optimista, o sea, témolo bastante ben organizado, creo que os rapaces están, eu creo que probablemente mellor que en outros sitios, e, bueno, pois as cousas que poden pasar aquí, pois poden pasar. No Instituto Rianxeiro traballouse nas últimas semanas no acondicionamento das aulas. Aquí non fixo falla instalar mamparas, xa que as aulas permitían en certa medida manter a separación de 1,5 metros entre os alumnos. Nas aulas temos todo arreglado para que estén a 1,5 metros, pero bueno, non deixa de ser un foco de contagio porque é un lugar cerrado, aínda que se ventile, e logo hai unhas normas que son de ventilación que o que van a facer é que non poidamos encender a calefacción, o sea, o inverno aquí é o inverno. O problema máis grave é o que apuntan dende a dirección, é poder manter ese distanciamento social durante as pausas e recreos. É todo mocidade, xente que se toca, que se ve, que se acerca, guardar as distancias durante eses tempos de lecer vai a ser complicado. Dende o centro botan en falla tamén máis persoal de limpeza, aínda que destacan os esforzos realizados dende o Concello, que dende un primeiro momento se mostrou colaborador. O sea, algunha persoa máis para atender a todo isto sería necesaria, porque ademais vamos a ocupar unha instalación aí que é o Pazo de Rianxiño, unha estancia para que os de educación física non coincidan durante o horario, pero esa estancia, por exemplo, hai que aireala, hai que desinfectala e nós temos o personal que temos. A pesar de que finalmente si contarán coas prazas de profesorado solicitadas, consideran que serán insuficientes para poder levar adiante moitos dos proxectos educativos en funcionamento.